O Salón de Plenos foi o lugar escollido para realizar esta homenaxe ao sacerdote xesuíta Andrés Díaz de Rábago, pobrense de nacemento, aínda que leva máis de 70 anos exercendo a súa actividade como misioneiro en diferentes países do sudeste asiático, o último en Taiwán. Rendirlle un homenaxe un máis, como xa fixo o anterior alcalde Isaac Maceiras, que xa o recibiu aquí, a Andrés Díaz de Rábago, pois pola súa trayectoria vital, que creo que pois é digna deste recoñecemento, non? Todo o tempo que leva fora do seu pobo, que, bueno, me acaba de confesar e transmitir que cada vez que ven lle gusta máis, cousa que é de agradecer, e está moi orgulloso de pertencer aquí, ou esa é a sensación que me dou a min, pero que leva tantos anos pois no sudeste asiático, en China empezou, despois seguiu nas Filipinas, en Timor-Leste e finalmente pois 50 anos creo que xa leva en Taiwán, en Taipei, e polo tanto facendo sempre unha labor altruista de axuda aos demais e, bueno, impresionando por onde vai co seu carácter afable, ca súa forza, ca súa vitalidade. Os seus 102 anos recén cumpridos, Andrés Díaz de Rábago agradeceu a homenaxe o feito de poder estar novamente na súa vila natal, da que garda moi bons recordos e da que se sinte orgulloso por ter nado nela. Pero yo nunca dejé de ser de la Puebla del Caramellal. Ellos ya saben lo que digo, y digo, una mañana de niebla nací en la Puebla del Caramellal. No tuve que pasar la ría de Villa García, que es Puerto del Mar. Y eso lo he cantado yo muchas veces, cuando me preguntan. Y realmente me siento cada vez más que soy de la Puebla, ¿verdad? De mando, o alcalde recibiu un pequeno agasallo consistente nunha medalla de Valle Inclán, autor o que coñeceu en vida e co que a súa familia tiña unha gran relación. A visita de hoxe era, segundo el, especial, se cabe a última, aínda que vendo o vitalismo e a forza deste home nunca se sabe.